Vale. Los micros son para ellos. Moi boas tardes a todas e a todos vostedes, a todas e a todos vos, amigas e amigos. É un placer estarmos neste lugar, neste salón, neste espazo histórico da Sociedade Económica de Amigos do País, que foi creada no ano 1874, por lo tanto, aquí invádenos non só unha forma de recoñecimento á historia desta casa, senón tamén pois unha emoción especial. Podermos estar neste espazo, disfrutar deste momento para levar a cabo un acto de celebración literaria de suma importancia. Veremos inmediatamente por qué. Esta sociedade presidida por Francisco Loinil, esta sociedade que no seu momento, cando xa se estaban organizando os estatutos da Sociedade Económica de Amigos del País, pois tamén recibía a denominación de Sociedade Económica do Reino de Galicia. Por lo tanto, claro, estamos nun espazo que nos produce pois unha certa conmoción. Moi agradecidos, por lo tanto,
esta casa que nos acolle de xeito tan hospitalario, igual que a Asociación Casa da Troia, que tamén colabora na organización deste acto. Celebración especial, dicía eu, claro, porque estamos celebrando a primeira novela de Alejandro Otero Jamardo, O Cabuchón Vermello. Se Alejandro Otero Jamardo, se Alejandro é licenciado en Xeografía e Historia, por tanto historiador tamén pola Universidade de Santiago de Compostela, se é descendente dunha antiga e moi coñecida e respectada familia de prateiros composteláns, se el mesmo está especializado en prehistoria e arqueoloxía, se el mesmo o autor da novela é técnico superior en artes e deseño, especializado en xoiería artística na Escola de Artes e Oficios Mestre Mateo de Santiago de Compostela, se aquilata, polo tanto, esa experiencia e esa base de coñecemento, un autor que traballa como deseñador de xoias, que traballa cos materiais, cos obxetos de prata, de acibeche, coas cunchas, coas cruces, as pulseiras, as gargantillas, os pendentes, co cabuchón vermello tamén, cando é oportuno, pois tería, efectivamente, tarde ou cedo, tería que acabar escribindo unha novela como esta, O Cabuchón Vermello. Unha novela deste fuste e unha novela desta capacidade de inmersión, digamos así, na historia de Santiago de Compostela, nun trasfondo vital, tamén social, experiencial, que o autor cultiva a través dun exercicio de tensión literaria que forma parte do intríngulis, da forma e do fondo desta novela, do Cabuchón Vermello. Por lo tanto, esa trayectoria persoal tiña que leválo ao momento que estamos vivindo aquí con gran emoción, tendo xa o libro físico, a novela, como obxecto real, material, entre as nosas mans. Por certo, unha espléndida portada da pintora polaca Gosia Trebak. Esta frecha, esta ferida, este cabuchón, que tamén, con certo elemento de abstracción, este cabuchón vermello que se alza na noite que sinala un horizonte. Un horizonte que toda novela, que todo o exercicio literario ten. Eu quero dicir que Alejandro Otero entra pola porta grande nunha gran tradición existente de narrativa, de novelística, tamén algún libro de relatos sobre Santiago de Compostela. Tendo Santiago de Compostela como teatro de operacións, como espazo físico, como espazo simbólico, como espazo material, como lugar, no sentido máis profundo, nunha gran tradición que se ve agora sumamente enriquecida con esta novela, co Cabuchón Vermello. Fíxense vostedes, xa no ano 1895 Antonio López Ferreiro publicaba a novela A Tecedeira de Bonaval, un gran antecedente do que é a novelística que ten Santiago como centro ou como eixo para crear unha historia. E no ano 1918 Pérez Lujín
que, por certo, na primeira edición, falábamos antes, con portada de Castelao, na segunda portada de Castelao, no ano 1918 publica A Casa da Troia, ¿no? A Casa de la Troia, que está escrita en castelán, pero que ten a dedicatoria, curiosamente, en galego, pon a miña nai, Pérez Lujín. Noutro clásico, noutra gran referencia da constelación na cal entra pola porta maior neste momento Alejandro Otero Camargo. E despois hai, claro, nese gran conxunto de novelística que ten Santiago como centro, pois está, evidentemente, Torrente Ballester, está Vicente Risco, cun conxunto un relato que se titula Dédalus en Compostela, do 1929, e despois hai pois toda unha serie de autores contemporáneos. Está Suso de Toro, que ten, ademais, dúas obras que teñen como centro Santiago de Compostela. Está Alberto Lema, está Aníbal Malvar, Alberto Ramos, Pedro Feijó, Diego Ameixeiras, autores contemporáneos que teñen como referencia Santiago. Eu fixen un pequeno cálculo, son 20 e tantas obras, 22, 23 obras as publicadas en forma de libros, novelas e relatos que teñen a Santiago como espazo, como teatro e como historia, ¿no? En a novela de Alejandro, como poderemos ver a ver das súas páxinas, eu aquí tampouco hai tempo para desminzar, nin sería oportuno nin adecuado o contido e a historia e as tramas e o engarce, non? O engarce que o autor, creador de xoias, con esa gran tradición familiar que toda unha saga pois é capaz de elaborar, neste caso, a través da linguaxe e a través da imaginación. Eu quero dicir tamén que estamos diante dunha obra literaria na que, se houvese que, antes falábamos do hipercompostelanismo, non? Que é un neoloxismo, se se quere, ver así que o propio Alejandro creou e transmitiu, non hai moito, nalgúna entrevista de prensa, non? Porque el reivindícase así, e Compostela, a Compostela eterna e a Compostela histórica e a Compostela real como motor fundamental da creación literaria, que é igual que unha xoia, unha creación de carácter estético. Se eu tivese que definir como está elaborada esta novela, eu diría que é un exercicio de tensión. É un exercicio de tensión tanto no plano argumental, el como escritor, como novelista, sabe dosificar moi ben as pezas argumentais que vai elaborando, que vai trazando cun ritmo que el marca xa dende o comezo. Esas dúas historias temporais, esas dúas épocas, eses dous mundos que se van intercalando, que se van imbricando e que van desenvolvendo en seu conxunto da narración, existindo entre esas dúas instancias, eses dous mundos, existindo puntos de contacto, a pesar da distancia histórica. Século XIV, o crime da balconada como un elemento que dispara ou que centra a atención, e, por tanto, todo, e non podemos pararnos, que non temos tempo, non? Todo ese devalar histórico e esas secuencias accidentais, os Echurruchao, o crime, a descripción nun plano, se quere, tamén arqueolóxico e simbólico do Santiago do século XIV, e ao mesmo tempo o entronque, por iso falaba de engarce como nunha xoia, o cabuchón que pode queimarnos co seu brillo,
pode crear un efecto que ademais toda novela, xa o dicía Kafka, ten que ter, o sea, un relato, unha novela é unha operación literaria que, se quere levar a un plano simbólico, pois é como se o lector nos cravaran un puñal polas costas para que reaccionemos. Ese é o elemento necesario en toda obra literaria, a capacidade que ten de emocionarnos, de conmocionarnos, de crearnos sorpresa, de crearnos, pois, en fin, unha forma de resposta física e psíquica, non? Ese é o valor artístico que ten a literatura e que nesta novela de Alejandro está perfectamente contido. E ambas historias, se se quere ver así, ambas instancias temporais, dende o século XIV aos tempos actuais, o curso universitario do 1992-93, xa no século XX, claro, esa estética de novela que cultiva o autor entre a ficción histórica e a ficción esotérica, e aí aparecen, como non, elementos de intriga, e hai unha forma de ir levando a cabo, ás veces de xeito frenético mesmo, ir levando a cabo pois ese percorrido, esa historia que é como unha obsesión que o autor vai plasmando. Podense dicir moitas máis cousas. Aí está o Santiago universitario, e aí está, eu falaba da intriga e da tensión, o clímax que moitas veces descubrimos nas páxinas desta novela. Eu sei que non debo estenderme moito, teño aquí moitas notas. Eu coido que Alejandro posúe conciencia da historia e conciencia da realidade. En eses dous ámbitos ou instancias está entramada a historia desta novela, que ás veces pode mesmo levarnos a... El falaba do aciveche e o brillo do aciveche e o brillo das pedras preciosas en xeral, que ás veces producen en nós unha forma de mística máxica. Tamén a literatura. Eu coido que o título é perfecto. En castelán é Cabujón. Estivemos investigando, non hai unha gran tradición no galego, pero sí en galego é cabuchón, en portugués é cabuchón, e é perfecto, porque concentrar no título tamén o brillo da vida e o brillo da realidade, con esa intriga, con esa maxia que a propia vida contén. E o cabuchón vermello, remato, xa se di aquí na contraportada, ademais que foi moi ben pensada, pois de que trata o cabuchón vermello? Esas dúas historias, eu non lles vou dar moitos máis datos, porque hai que ler a novela, pero de que trata o cabuchón vermello? O propio autor recoñece que trata das miserias e das ambicións desmedidas do ser humano, porque, claro, hai, por iso, efectivamente, é unha novela que hai unha conciencia da historia e unha conciencia da realidade, por tanto, unha conciencia social, e tamén, Alejandro é capaz de misturar planos e crear esa realidade
a loita interna contra os fantasmas dun mesmo que é moi semellante a loita eterna, esa teima contra o poder que sempre existiu. Podemos aprofundar por que se produce no século XIV o crime, o asasinato na Rúa da Balconada, que acontece aí entre as familias, entre os centros de poder do Santiago daquela época, como no curso universitario 92-93 un grupo de 3 amigos e membros da estudiantina, a través dun catedrático de historia medieval tamén que aparece, pois levan a cabo como buscadores de obxectos misteriosos. Aí está tamén o interese da novela para os lectores. Unha novela debe, unha novela desta extensión, 430 e pico páxinas, pois debe conter diversos elementos, e tamén a aventura, a intriga, o misterio, e como a Cruz de Santiago, o cabuchón vermello, pasa ás mans da familia dos Churuchao, despois, precisamente, do coñecido e mítico crime da Balconada. Por certo, remato, que non debo estenderme moito máis. Aquí nesta sala, que tamén provoca certa emoción e é un elemento que se suma a emoción que sentimos presentando esta primeira novela de Alejandro, pois hai unha cruz aí que é da época da Inquisición. Está aí perfectamente conservada, policromada, e o lugar é perfecto para felicitar a Alejandro polo seu traballo, que é un traballo que me consta continuado no tempo, tamén levado a cabo coa precisión que o Ouribe utiliza na creación da beleza material. En fin, todos os parabéns do mundo para Alejandro, que entra con esta novela santiaguesa, hipercompostelá, entra, como dicía no seu momento Castelao, que se entra dentro pola porta grande, pola porta maior e pola porta máxima da República das Letras Galegas. As letras galegas que teñen en Santiago, pois claro, unha xoia e un espazo fantástico. Para falar do libro de forma máis pormenorizada, primeiro teño que cederlle a palabra a Juan Carlos Díaz del Valle. Juan Carlos é psiquiatra, é músico moi reconhecido. A vostedes soaralles Xocaloma, grupo mítico. Juan Carlos é vicepresidente da Asociación Casa da Troia, e foi, Juan Carlos Díaz del Valle foi un gran factotum, un elemento animador, sostedor en todo momento do inmenso traballo que este proxecto de edición significou, ata chegar a bon porto, coa máxima calidade, coa máxima beleza formal e coa máxima precisión. E despois da intervención de Juan Carlos Díaz del Valle, falará o profesor Francisco Durán Villa. Eu xa o coñecía de tempo atrás de Santiago, e é un placer contarnos coa súa presenza. Profesor especializado en análise territorial, é doutor de historia, cunha tese sobre a emigración ao Reino Unido. Por tanto, é tamén un placer telo con nós hoxe para falar da novela de Alejandro. E sen máis, agradecéndolles de novo a súa presenza, cedo a palabra a Juan Carlos del Valle. Moitas grazas.
Bueno, vou intentar ser breve. Eu estou aquí nunha triple faceta, por unha parte en representación da Asociación de Antigos Compostelanos e amigos do Museo da Casa da Troia. O presidente está na última fila, que é Benigno Amor. Gracias, Benigno, por permitirme estar aquí representando a asociación. Estou tamén como lector desta novela. Lina varias veces. A primeira vez foi xa fai máis de un ano, 6 meses, non lembrar, un manuscrito de papel, en formato Word. Depois lina varias veces tal. Da novela vou falar pouco porque está aquí Francisco Durán, que seguro que fai moito mellor que eu. Vou dicir unha cousa, hai unha muller aquí en esta sala que se chama Maripaz, que me dixo que se emocionou lendo esta novela. E iso, a verdade é que é o que vos vai transmitir. É unha novela que engancha, é unha novela que non deixa a nadie de unha forma sin ganas de seguir lendo e adentrándose na historia, non? E, en terceiro lugar, estou tamén porque son amigo de Alex. Son amigo de Alex e compañero troiano. E se me permitides, moi breve, como formo parte desta asociación de antigos tunos, a novela tamén fala tamén da tuna, dunha tuna, a tuna de medicina dos anos 90, que hai algúns compañeros por aquí que están presentes naquela tuna. Quero reivindicar os valores que tuvo sempre a tuna e que ten, que son valores universitarios, como o respeto, a tolerancia, e a solidaridade, e demostrase en situaciones como esta, de decir, basta que un compañero necesite algo, en este caso Alex me nada, porque sabedes que é un escritor espectacular sobre eles, como verdades isto, pero sí é certo que somos todos irmáns e os troianos sí que temos moito de irmán. Antes de ir a esta presentación estuve dando voltas de facer un discurso, pero tiña medo de facer un discurso e que fora moi longo. Como quero ser breve, só de celebrar unha cousa, se me permitides. Esta mañá, lendo a Voz de Galicia, había un artigo de Francisco Prieto, que curiosamente é escritor e músico, a quen se parecerá, que falaba dunha frase de Michel Foucault que decía que os peixes non sabían que vivían na agua. Non saben, os peixes non saben. Sin embargo, teño que darles gracias a Miguel Ángel Fernández Bello por apostar, non por este libro solo, por apostar por unha literatura en galego. En Galicia si sabemos que, en canto a produción literaria galega, que estamos na agua, estamos mollados porque é difícil que un editor aposte por un libro en lingua galega. Como ben di Rosalía, a lingua galega é a lingua da nosa mamá Rosalía de Castro, como repite Alex moitísimas veces. Miguel Anxo, moitísimas gracias, que hai que ser valiente, tirar para diante e eso. Xa sin máis, pedirvos que leades esta novela, que está imbuída do espírito universitario, que as partes que son do século XX, que está imbuída dun espírito medieval, que desto vai falar máis Francisco Durán. E permitídeme unha pequena licenza. A parte de que compredes a novela paralela, é un excelente agasallo de Nadal. Sin máis, quero ser breve, vou dar a palabra ao meu compañero, compartimos na xunta directiva tamén as responsabilidades, Francisco Durán. Boa tarde. Non contaba eu hai 15-20 días estar hoxe aquí. Unha chamada de teléfono de Nino. Agora convocoume para tomar algo e Nino e Alex apareceron e estiver aquí con vos para presentar este libro. Presentar este libro, de verdad, o Cabucho en Vermello é unha honra e sobre todo unha responsabilidade. Quenes me precederon no uso da palabra falaron do seu valor literario e tamén do seu valor emocional, como acaba de facer agora Juan Carlos. Despois de tela leído, de verdade, o valor emocional, e ora vos direis algún apuntamento sobre elo, é algo que de verdade vale a pena. Un pode sentarse nun sillón e estar paseando Santiago perfectamente como outrora podíamos facer co obra de Pérez Lujín.
e outras que foron mentadas aquí con respecto da cidade. Presentar un libro sempre unha satisfacción e un orgullo, pero sobre todo compartir aquí, neste momento, co autor de verdade, realmente é un placer. Álex, como ben se dixe, é licenciado en Xeografía e Historia, somos compañeiros da mesma casa, pero hai tres principios que van a aparecer reflectidos na súa obra, tres elementos consustanciais coa súa persona: santiagués, universitario e tuno. Quizás a afección de tuno son varias as que ten o dicionario, pero quedome con unha que acaba de mentar en estes momentos Juan Carlos: fraternidade. A tuna que é unha fraternidade de estudantes con todos os seus valores. Algúns dixeches, pero como scripta manin os teño aquí recollidos porque é un elemento que aparece na novela e non quixera deixar pasar desapercibido. Cando un colle a obra, empeza a ler desde as primeiras partes, quedeime con un número, co 2. Álex fai alusión, e o veredes cando a leades, algún número 7. Fai referencia a dunha película, 7 do patíbulo, que viñera detrás da dos 12 do patíbulo. Pero realmente quedome con que o 2. Na bella tradición occidental, na bella tradición europea, na bella tradición ligada o que sería todo o xudeo-cristianismo, 2 sempre diálogo, 2 sempre complementariedade e ás veces tamén é separación. Pero realmente, cando un colle a novela, hai dos elementos fundamentais. O apóstolo, con todo o aparato, con toda a funcionalidade da cidade que vai vir directamente relacionada con el, e por outro lado a universidade. Dous piares seculares, como ben recordades, sobre o que se reconstruye Santiago no 19 despois da crisis medieval, xunto con o apóstolo, poderíamos decir, como decía Pérez de Lujín en referencia a Montero Ríos. Non en vano, a universidade é froito da súa ampliación fundamentalmente do seu proxecto. Desde o primeiro momento apareceron dúas obras na miña cabeza, e cando leades veredes como probablemente nos pasa igual. Humberto Eco, El nombre de la rosa. Cando fai referencia a aquel Santa Santorum con respecto á biblioteca, pensaba aquela obra ambientada tamén no 14, pero a diferencia da de Álex na primeira mitade do 14 e a de Álex vai aparecer reflectida na segunda mitade do 14. Creo que son dúas, por lo menos a mí, realmente algún dos elementos recordábame, facíame pensar en ela. En segundo lugar, como xa se ten dito aquí, a Casa da Troia de Pérez Lujín. Unha Casa da Troia de Pérez Lujín que nos presenta unha universidade en tránsito do 19 ao 20, incluso criticando os cambios que se están operando en aquel momento, e tamén nos presenta unha cidade que comeza a romper amarras. Unha cidade moi distinta que temos hoxe, pero que tamén nos deixa unha ruptura amplia e constatada e moi fermosamente redactada en esta obra que vades ter na man e que vades ler. Como xa se dixo, tamén hai outro dous, son dúas épocas. Unhas épocas que o curso universitario 92-93 e a segunda mitade do século XIV. En concreto, o ano 1362, cando ten lugar o asesinato do que fora Suero Gómez, o que fora o arcebispo sucesor tras unha sede vacante, algún precursor que non tomou ou marchou pronto en dirección a outras sedes da península, que era Suero Gómez, e máis tamén o deán que é asesinado en aquel momento. Pertiño da Rúa Nova, como ben decía Miguel Anxo, mataron ao arcebispo por culpa unha madama, toda épica que sale a partir daquele asesinato que entronca pois, con unha bella pugna histórica entre unha querella dinástica. Cando estaba lendo apareceu unha frase que di: unha nostálxica mirada ao pasado, que Fernán Pérez de Churruchao mira no camiño de Iria cando está cruzando o vello camiño real en dirección á saída pola parte sur, mira para o Castelo da Rocha, volve a cabeza e mirando aquela fortaleza da cidade de Santiago previa á cidade, mira como con despedida facendo un repaso fugaz o que fora a historia desa familia, a familia dos Churruchaos. Evidentemente hai nostalgia, pero a nostalgia non é melancolía. Mirar para atrás e mirar para unha época diferente, evidentemente, que xa pasou, pero realmente da que lle quedan aún sabores ou sensación de tipo agradable. Esos dous ambientes separados por séculos, desde o 14 ao 20, como comprenderedes, mirei para atrás para o curso 92-93. Así a memoria foi así que hubo que poder recordar ben a miña universidade, xa estaba incorporado en ela, rector Villares en aquel momento, ben o secretario xeral, que era Enrique Jiménez, como non música en Compostela, viña detrás,
Viña Brañas, con aquel discurso, aquela lección que nos dera Carlos Otero Díaz 100 anos despois, con todo o regionalismo, o Xacobeo 93, que recordaredes, aquel 26 de febreiro do 93 que aparece na novela, que é a inauguración da Casa da Troia por Benín Namor, e, como non, cantidad de espacios nos que nos movíamos en aqueles anos. Clan Gorxanón, que aparece na novela, xa pasara o que pasara, a bolera, toda a raíña cos históricos, e como non vai a mirar un con nostálxica cando a artrosis xa non permite moverse, e se antes acabamos no Galicia, se ora facemos unha desas acabamos co ibuprofeno a primeira hora da mañá. A realidade está aí, a nostalgia. A época medieval xa se fixo, insisto, en relación a ela, aparece a figura de Suero Gómez de Toledo, un noble eclesiástico castelán que chega a ser arcebispo de Santiago entre os anos 1362 e 1366. Que vai a ser asesinado por unha querella, un enfrentamento, unhas fortes rivalidades entre as familias, conxuntamente co deán en aquel momento que era Pedro Álvarez. Un momento histórico que marca a cidade, un momento histórico que marca tamén a historia de Galicia e que marca tamén a historia da Península Ibérica. O medievo é unha etapa realmente oscura, é a imaxe que todos temos. Tivemos a sorte, tales como eu, de atoparnos unha serie de catedráticos, aparecen catedráticos de medieval, que nos abriron un horizonte totalmente novo con respecto á época medieval. Figuras señeras da Universidade de Santiago, por sorte, menos un, xa era moi maior, os que nos impartiron todavía siguen con vida e xogaron un importante papel a luz deles no que foi o proceso de democratización, galeguización e modernización da Universidade de Santiago. Sobre todo a raíz do tránsito que se opera nos anos 80. Era unha época oscura, pero esa época oscura adquiriu unha nova luz, un novo protagonismo, e nos foi axudar a comprender moitos dos signos dos tempos que temos hoxe en día na realidade. Foi un período complexo, un período desconcertante da historia europea. Recordamos, acabamos de pasar unha, epidemias, carestías, fame negra, guerras, débedas asociadas ás guerras, bancarrotas, préstamos, impostos, unha etapa conflictiva social que elas se van a sumar aquí na nosa terra a querella entre Pedro I, o cruel para uns, o justiciero para outros, dependendo da clase social que mira na pared, e o seu medio irmão, que era Enrique II de Trastámara. Os Deza, a familia dos Deza, os torrechanos, os churruchaos, como lles queramos chamar, asociados ao Castelo da Rocha, asociados á cidade de Pontevedra, incluso dentro da novela, fainos mirar para Pontevedra nun contexto patrimonial, falando de patrimonio, e un se alalla moitísimas veces dos edificios que desapareceron do patrimonio galego, que representaba importantes etapas históricas como foi o Pazo dos Churruchaos, alá en Pontevedra. Un conflicto onde Fernán Pérez dos Churruchaos se van a posicionar a favor do rei, mentras que o arzobispo vai a posicionar fundamentalmente con Enrique II de Trastámara. Toda unha vendetta onde vai aparecer unha muller, María de Padilla, súa ambición, algo dos elementos consustanciais con esta obra, a ambición do ser humano, amante de Pedro I, e que vai a ser a nai de Constanza, se recordades, de Castela, que será a futura duquesa de York. Este conflito e o posicionamento que tuvera Berenguel de Longoira, de Landoira, a desaparición do seu pai, como consecuencia deste posicionamento, fai a venganza dos churruchaos, e a partir deste momento, con este asesinato, podemos decir que esta figura, a figura dos Deza, o linaje dos Deza, prácticamente vai a desaparecer todo o seu poderío. E incluso o nome dos churruchaos desaparece prácticamente da súa utilización. El xoga un papel fundamental, e aquí se ten dito, tamén o decía Miguel Anxo, a figura, pois, máis ou menos xa, dos mendicantes. A figura a presencia de Bonaval, e Bonaval está asociada ás órdenes mendicantes. Bonaval, que foi protagonista, como ese lixo, das figuras da novela histórica de López Ferreiro, antecedeira de Bonaval, e como non maxina o Fillo Espuria, que marcan o inicio na nosa terra en galego do que foi a novela histórica. Aparece esta novela, como non podíamos introducida tamén unha parte, que sería a dimensión esa oscura, esa dimensión esotérica, que aparece recollida na contrapartada. Tamén temos un elemento fundamental que é unha parte de novela histórica, pero unha parte de novela histórica ben fundamentada, ben coñecida, ben estudiada e tratada con toda a rectitude que corresponde cando un analiza unha parte da nosa historia. Non vale
calquer formación, sino que é necesario unha preparación historiográfica que Ales demostra claramente que a ten. A figura da orden de Moraval é importante, incluso con alguna sutileza que para os que somos do gremio nos fai pensar os conflictos cando dis que toman igual adiante os franciscanos dentro desta sociedade en conflicto que foi o século XIV, a querella entre os franciscanos, entre as ordenes mendicantes, franciscanos e predicadores, vai a ser unha realidade. Un conflicto do que está detrás posicionamentos filosóficos entre Aristóteles, o todo platonismo agostillo dos franciscanos, uns conflictos que poñen en relación esos dous elementos que en esos momentos están en liorta e siguen moitísimas veces sendo debate, o debate entre o que é a razón e por outro lado o debate que vai ser a fe. As ordenes mendicantes non é igual en Navalis que Valdedeus, separados dentro da cidade, sendo testigos de que Santiago hai un pulso urbano, non é tanto a bella tradición do cenobio, do pechazón, sino que nos hablan de que hai pulso urbano, que hai vida urbana, que hai novas clases sociales e que hai necesidades na cidade. A carón deles vai haber, sobre todo, a preocupación polo proceso de empobrecimento das nosas cidades. A carón deles, pois as curias de forte poder, sobre todo os cabildos metropolitanos, pois terán que tomar en consideración algún dos novos elementos desa cidade, desas formas de actuar dentro da cidade. Pero tamén a novela nos vai poñer de manifesto que estos frades mendicantes que chegan á cidade tamén se apegan ao poder e tamén comenzan a apoiar algún desos vicios que a Iglesia diocesana mantiña ao longo da historia, máxime nunha cidade onde temos un señorío eclesiástico. Alguna frase vos pode sonar e recordaredes cando aleades. Non ambicionaba poder, nin honra, ni prebenda terreal alguna. Eso está en referencia directa o que estaba a figura do abade que tiñamos aí en Bonaval. Pero era un home de Deus en relación a outro que chega outro frade que procede de Portugal, aínda que tiña ambición e ás veces non cumpría con normas. As querellas, os conflictos, afectan a política, afectan a sociedade en xeral, afectan a Iglesia, afectan aos posicionamentos que temos dentro destas cidades de acordo coas crónicas do momento. No fondo, cando un mira para toda esta serie de conflictos, o que nos atopamos que toda unha maquinaria de poder que serve do saber oculto e do terror para manter sumiso o rebaño, para manter sumiso, diríamos, a grei. Ou a repartición de poder, diría un dos protagonistas, entre nobres, señores da Iglesia e xenerais consagrados e algún que outro rei. Aparece o mundo da universidade, e o mundo da universidade tamén aparecen as loitas de poder e aparecen perfectamente reflectidas entre os diferentes organismos que conforman a universidade, os departamentos, fala dos departamentos, fala dos grupos de investigación e tamén fala de rivalidades persoais. Como non recordar da Casa da Troia, por exemplo, don Servando e o resto do claustro, as rivalidades que había. Como non aparece na obra o poder tamén asociado ao coñecemento. Por exemplo, hai unha frase: o poder que terei, en un lapso freudiano de Carron dos catedráticos protagonistas, elexidos para someter, avasallar e continuar exercendo un poder arbitrario. Son elementos asociados tamén aos propios protagonistas da universidade. Unha universidade que aparece o poder cando fala, e a novela se o consagra, o diálogo e o consenso. Cando non había lugar ao diálogo, o uso da palabra, ou do consenso, ou a tan universitaria dialéctica, empregaba a forza desproporcionada. Si Freud está por un lado, como non, asociado a esta sociedade na que vivimos, unha sociedade posmoderna, que está en tránsito en aqueles anos 90, aparece unha figura que recuperamos en este momento social, que é a figura de Nietzsche. Silenciado tras os horrores da Segunda Guerra Mundial, volve de novo a aparecer o superhome. E podemos ver ese superhome nos protagonistas desta novela, o desexo de omnipotencia, que rompe, como dirían aquela obra de Zaratustra, rompe toda a tabla de valores. Pero frente a esa ruptura que aparece perfectamente definida na época medieval e incluso no mundo da universidade, como moi ben acaba de decir que me precedeu na palabra, aparece frente a esos contravalores de deslealtad, egoísmo, venganza, corrupción de mentes, aparecen os contravalores. Uns contravalores que veñen asociados a uns mozos universitarios, membros dunha tuna universitaria. Uns mozos que transitan da bella pensión de Lujín ao piso. O piso por excelencia, que foi xa o que nos correspondeu aos que vivimos a universidade,
coincidindo co desarrollismo ou inmediatamente despois do desarrollismo. Unhos mozos que poñen de manifesto a perpetua pasión da xuventude, afán de acabar coa inmundiza, coa injustiza arredor na terra, como nos di un dos protagonistas. Os mozos posúen, como non, a forza para entregar o mellor de sí en esos momentos, para dar a luz unha nova realidade. Desafían o status quo, cuestionan as normas obsoletas e abrazan a diversidade en todas as súas formas. Iso podemos ver en esos protagonistas mozos que conviven en diferentes estatus sociais en ese piso. Na novela podemos ver os cambios sociais que se están operando nos anos 80 e concreto xa nos anos 90. Fixo especial, despois de decir Miguel Ángel, que me dediquei o estudo a miña tese doutoral, pois, bueno, ver os fillos de migrantes de Europa como estudian é un cambio social importante. Como igual tamén foi importante ver os retornados de Venezuela, que tamén aparecen dentro desta novela, e como non, o ensanche compostelano, moito lle debe, os aporos e todo aquel conxunto, moito de lle debe a inversión daqueles emigrantes galegos que estuveron a Venezuela. Como non, en esos anos, lamentablemente, tamén deixa constancia dunha realidade esta obra que nos encontramos na nosa cidade. É un problema que nos afecta e que sigue sendo consustancial, o problema da drogadicción, que lastra generacións e aí se queda constante dentro dos protagonistas da obra. Estes contrapuntos, e os dixo antes, como a escrita, decía Manning, decía que el bello libro de ingreso, de gramática, eu puxen xenerosidade, honestidade, lealdade, solidaridade, amizade é un vocablo que cae en desuso, pero bueno, os nosos conveciños que proceden de Latinoamérica manteñen viva que é o concepto amor. Algo que prácticamente non utilizamos, pero eles utilizan con moita máis naturalidade que nós. A estudiantina, en definitiva, a Tuna, lonxe, e tamén podemos decirlo nestes momentos, lonxe de ser aqueles vellos oficios, aquelas persoas dos seus orígenes, que formaban parte pois, dunha pobreza casi de solemnidade, tamén temos que deixar constante en estes momentos que dentro destes valores, e así sigue sendo actual, e todos somos protagonistas do que ocorre destas datas coa estudiantina, coas tunas. Sabemos que tamén leva adiante unha importante obra, podemos dizer, de preocupación social con entrega e xenerosidade para aqueles que menos ten. E xa por último, sobre todo, que afecta máis a miña profesión, que é da cidade. Realmente, se algo disfrutaredes enormemente é pasear por esa cidade. En estes momentos facía unha dualidade, a cidade que paseo normalmente cos meus alumnos, esa cidade que tanto quero representada por Pérez de Lujín, que moitas veces nos quedamos con ese aire romántico, unha presencia de dous estudantes, un procedente de fora e a Carmiña Castro Retén, pero en cambio pasamos o que deixamos pasar todo o que é o tránsito e os cambios que se operan na nosa cidade no 19. Álex nos está dando perfectamente os tránsitos e deixa constancia dese tránsito, desos cambios sociales que a partir do 93 e que despois foron recoñecidos o que acontecen na nosa cidade. A súa proxección no espacio, levamos a Cunxo, nos leva incluso a ese proxecto con forte tinte sociales que cambia que é o novo barrio das Fontiñas. Unha cidade que el non fai referencia a ela, pero si esa cruz de Santiago, con esos materiales de pedra, madeira e ouro, el nos leva aos vellos sarcófagos de Egipto. Eu me quedaría máis con esos tres materiales dentro da nosa cidade. Ese océano de pedra que me encantou esa definición que faz da cidade. Non só o paisaxe pétreo, sino que fala do océano de pedra de Santiago, esa pedra barroca fundamentalmente. A pedra en Egipto é sinónimo de beleza, utilízase para beleza. A madeira, tan escasa en Egipto por as súas peculiaridades, non digamos se é de sicomoro, pero pensar aquí en Santiago a beleza, que con madeira fixo os artesanos da nosa cidade, os grandes ebanistas e os tallistas que tiveron fama mundial. E ouro, a ourivería, Aurum Aurie Faber, que te relaciona directamente coa tua familia un longo traballo en esa praza que sirve a cidade, que serviu toda a vida a cidade, e que tamén nos cambios dos 90, ese Xacobeo 93, deixou de servir a cidade e sirve fundamentalmente os peregrinos, cando a porta que tiña que ser era do paraíso e nunca a porta das platerías. Un cambio imposto que a cidade todavía non o traga, e o sabemos todos que, polo menos a mí, non resposta para nada as peculiaridades e o trazado que houve no momento que se levantou o templo.
Unha cidade descrita que de verdad non lle ten nada que envidiar Leopoldo Alas Clarín cando nos descubre Vetusta, ni don Fermín de Paz cando describe outro deán subido á torre, nin para nada a que fixo Pedro Rojín cando nos describía. Solo vos digo que vos encantará pasear na rúa que temos aquí ao lado. A descripción que fai das casas reales é majestuosa. E lamento decir que xa vou vello romántico rezagado que un alumno hoxe en día sería incapaz de facelo, porque se algo ten Álex que unha formación donde había algo que se chamaba comuns, e o común é patrimonio de todos. É imposible compartimentar. Esa descripción que faz das casas reales sería imposible sen aquel bagaxe de historia con fortes componentes filosóficas que nos daba. A historia da arte, e Santiago é un gran exemplo, non é só estético, hai mentalidades detrás de moitas das fachadas que vemos, e tamén o territorio que é a xeografía. Digo como os que me precederon, ler a obra. É un magnífico regalo e de verdade é un magnífico sosiego para ler con calma, sentarse e de verdade máis ou menos mirando a idade dos que estamos aquí, mirar para ese 92, 93, aquel Santiago que tanto disfrutamos e que, bueno, ahora outros tócalles o novo Santiago disfrutando. Moitas gracias. Despois desta maravillosa lección do profesor Durán Villa, ten a palabra Alejandro. Pouco hai que decir xa, non, despois das palabras de Paco. Bueno, o primeiro que quero facer é agradecer a todos vos que estades aquí pola vosa presenza. Sei que hoxe en día neste mundo de caos que vivimos é complicado atopar un anaco de tempo para deixar a cultura. Percibo aquí moito cariño e moito amor. A miña novela, unha das súas teimas, unha das súas leitmotivs é a tuna, non? Concretamente a tuna de Medicina de Santiago, na que eu me formei, na que eu vivín, na que eu nací, pero tamén están aquí moitos troianos de Compostela que son os meus irmáns. Non sabedes canto aprendín de todos vos. Estades aquí reunidos pois, o gran presidente que foi da Tuna de Medicina, Hugo, o meu querido padriño Chino, Jorge Corral, Diabo, Juan Tojo, se me perde alguén que me disculpe, os troianos están Vicente, está Pepón, está Charlie, está Manolo, está Benigno, está Tito, están o noso director musical, están todos, están os meus amigos do colexio, Yayo, se me esquecía, disculpa, Yayo. Se me esquecía. Como se me pode esquecer? Agradecer tamén á Real Sociedade Económica de Amigos do País, un PSOL de libre pensamento, por cedernos este espacio emblemático que non pode haber mellor encaxe para falar e presentar esta novela. Agradecer a Miguel Anxo e a Editorial Espiral Mayor por a valentía de confiar en min, de apostar por min, a Paco Durán Villa, profesor, membro do Patronato Casa da Troia, no outro tempo, sempre disposto a botar unha man, gran amigo e gran persoa. Pero permitíreme que faga unha especial referencia a unha persoa sen a cal hoxe non estaríamos aquí. Eu cando viña para aquí decía, por fin chegou o día, e teña sentimentos enfrentados, non? Non era nervios, era inquedanza, non? Que todo salga ben, que a xente salga contenta. Pero este día de hoxe, se non fora por a persoa que está ao meu carón, que é Juan Carlos Díaz del Valle, non teria lugar. A súa teima, a súa loita, e do que aprendín o valor da amizade, o valor da lealdade, e ser algo máis que un irmán. E quero públicamente agradecer ao noso querido troiano, vicepresidente da Asociación de Antigos Tunos Compostelanos, psiquiatra, pero non está aquí como psiquiatra, de momento. A súa axuda é decirche, gracias amigo, gracias irmán. E agora
falarvos de como empezou este sono tolo de escribir, non? Foi sempre unha necesidade vital, pero nunca atopei o tempo para facelo. Comecei a escribir artículos de opinión en diarios digitais, de toda índole, desde crónicas do Obradoiro, que é o equipo de básquet da nosa cidade, ante calquer tipo de crítica, calquer artículo de opinión, de todo tipo. Escribía todo o que me botaban arriba da mesa, o querido Jorge, e un bo día dixen, vamos a facer algo máis grande, vamos a tentar facer este sono posible, vamos a escribir algo. E un día da pandemia senteime diante do ordenador, empecé a escribir o primeiro capítulo de unha historia sobre un piso de estudantes do ano 92-93. Unha vez rematado escribí outro capítulo que non tiña nada que ver sobre o século XIV, porque estaba lendo acerca do crime da balconada e ocurrouseme describilo como históricamente coido que foi, ou na miña imaginación foi, e despois surdiu o vencello, surdiu que as dúas liñas ian conversando hacia un punto final e sen forzar se unían. Non tiven especial traballo en facer realidade, en plasmar o negro sobre o blanco, sabemos de forma natural. Eso sí, tiven que correxir e coa ayuda de Mariza, a miña primeira lectora, que está dedicada ao libro, que moitas veces me decía isto non me gusta, e incluso tiña que soportar que eu torcera o morro, porque cando me decía máis dunha vez que non me gustaba, eu decía, pero que non che gusta? Quero facer un paralelismo entre o oficio de escribir e o oficio de Uribe, non? Cando eu fui a escola de artes e oficios artísticos neste Mateo, pues, nos enseñaban que primeiro tes que dibuixar, pues, unha cruz, xa queres facer, depois tes que seguetear, depois de seguetear tes que limar, depois tes que lijar, despois tes que pulir e finalmente dar brillo. Pois escribir é imaginar, escribir, correxir e correxir. E cando crees que remataches, tes que volver a correxir. Vou vos falar da novela, non? Así a grosso modo. Vou a ser breve porque o meu compañeiro Manuel Fraga dixo que máis de 10 minutos isto era unha tolería, e vamos a facelo así. O tema da novela é, como dixo Miguel Anxo, a avaricia humana, o intento de controlar as vontades do home, a sede de poder, o control do home polo home, as xentes que entre bambalinas moven os fíos do mundo e dos que nós moitos casos non sabemos nada. E isto aparece reflexado a través dun obxecto de poder. Ese obxecto de poder é a Cruz de Santiago. E a Cruz de Santiago ten no centro un cabuchón vermello. E que é un cabuchón? Porque esta é a primeira pregunta que me fai todo o mundo. Bueno, un cabuchón é unha pedra preciosa pulimentada e non tallada de forma convexa. O sea, calquer anel que teñades, esa forma semicircular que vedes, eso é un cabuchón. E a primeira vez que escoitei esta palabra foi da boca do meu pai, dixo en castellano, cabujón, dixo, cando estaban facendo os anéis, dixo, vou engastar en cabujón. E quedoume grabada na cabeza e dixe, isto vai ser algo importante na miña vida. Non sei como, pero vai ser. É así foi. Nós estamos aquí, non só celebrando o brillo hipnóptico, rutilante, máxico, ancestral, etéreo, vaporoso que inunda o cabuchón vermello, e o obxecto que tedes que ler o que é, porque non podo desvelalo, condicionou, pois, as vontades e a loita de poder que a xente ten tentando controlar o home. Incluso xentes con ideais, con boa vontade, acaban sucumbindo ante esta mesma avaricia. A novela está estructurada en dous tempos, non? Na acción narrativa están dous épocas. O siglo XIV, que comeza co crime da balconada, con mal chamado crime da balconada, porque foi no Obradoiro e foi un crime político inscrito, como xa comentou Paco, na guerra civil entre Pedro I o Cruel e Enrique o Trastámara, con diferentes episodios, e cando Pedro I fuxía por Portugal, a primeira etapa de Montiel, porque logo a posteriori foi asesinado en Montiel, por Portugal, o rei de Portugal, que era parente suyo, deulle permiso para cruzar por Portugal, pero para non quedarse, chegou a Santiago. En Santiago contaba con apoios
decidiu que había que eliminar o arcebispo de Ane e encomendoulle a labor aos Churchao, a familia noble onde sabía naquel tempo, e que se encargaron con precisión do Uribe xudeu no oficio de matar. Conseguírono e fuxiron. A partir de aí, a fuxida e todas as vicisitudes que pasan na novela xa son fruto da imaginación, pero sempre tratada con rigor histórico, porque unha das miñas obsesións era que a novela tivera o máximo rigor histórico posible. Algúnha licenza ten que ter, pero moi poucas. É rigurosa e non se escapa do que a historia nos conta. Outra obsesión era que non aburrira, que fora capaz de captar a atención da xente, e a miña escritura é como a min. A linguaxe directa, trato de aforrar as palabras sempre que sexa posible, pero partindo da base de que a descripción sea o máis rigurosa e completa posible, que a xente o entenda. Entón, con este pequeno truco consigo atrapar a atención da xente. Depois temos o século XX, o curso 92-93, o curso que eu viví na universidade, como moitos dos aquí presentes, e se non é o 92-93, é o 82-83, que vale igual, ou 2000-2001, ou incluso o 72-73. Son cursos que valen como cursos chave. E que pasa neses anos 92-93? Un grupo de 4 estudantes que viven na Praza Roxa, nun piso, como ti ben dixeches, se troca a pensión de Alejandro Pérez Dujín por o piso. 4 estudiantes da Tuna forman parte da Tuna da Facultade de Medicina de Santiago, que é a Tuna que eu viví nos tempos que no que eu quixen ser tuno. Había diferentes tunas en diferentes facultades e o requisito que che pedían era ter ganas de facelo, ellos iban a aprender, e ser universitario en Compostela. Por iso optei por a Tuna de Galenos, porque coñecín algunhas persoas que me levaron a Talí. Lembrome de falar con Jorge, con falar con Javier Puente, de falar con Hugo, que facía judo cando eu entrenaba o balonmán, decíame métete, e Hugo era o gran referente, o gran presidente que tivo estatura no seu tempo. E atopei con grandes persoas que aprendí moitísimo, que eu veía como extraterrestres, porque cando eu cheguei sabía tocar unha canción mal, eles empezaban a ter éxito alá por onde iban, eu miraba como extraterrestres, todo isto é increíble, este nivel. E o acabas acabando con noite, acabas sendo un máis, acaban te becando, acabas sendo un deles, e acabas ti sendo o espello para outros. Estos son basicamente as seccións narrativas, século XIV, século XX. E cal é o centro máxico de referencia no que se enmarca a novela? Pois é Santiago de Compostela, como non podía ser de outro xeito. E dentro de Santiago de Compostela, os fíos que utilizo pois son, por unha banda, a cidade per se. Fago descripcións polo miúdo das rúas de Compostela, incluso de rúas que son un pouquiño descoñecidas, que non son moi comuns e que a xente vai descubrir cando lea a novela. Gustaríame chamar a atención do capítulo final, esa rúa, bueno, non quero decir máis, ese obxeto que aparece un componente desa rúa, e despasear por ela cos ollos do 92-93. Tamén hai ditos, hai ditos que son compostelanos 100%, como vaiche na misa en conxo. Que quere decir vaiche na misa en conxo? Cando dice, onde está Juan Carlos? Vaiche na misa en conxo, non esperes que vai tardar moito. E despois hai esos versos, como tamén ti aludiches, Pretiño da Rúa Nova, na Rúa da Balconada, mataron a un arcebispo por celos dunha madama. Forma parte da historia de Compostela, é un agasallo ao galego, enriquece o galego, igual que a palabra cabuchón, que non existe no galego concretamente, pero sí no dicionario portugués, como unha fala do portugués brasileiro. Pois iso é un tributo que facemos os compostelanos ao galego. Despois, universidade. Non se entende Santiago sin universidade. E que máis hai universitario que a Tuna?
aquí están onde entran aquí todos os que están aquí hoxe, todos os meus irmáns, a que tanto quero e que non me canso de agradecer o que aprendí con eles. Estou un pouco emocionado, perdoade, pero vexo hoxe moito cariño. E por último, o terceiro fío, a historia de Compostela, non? A Primera Balconada é un feito histórico claro que se circunscribe claramente con Santiago, e a partir de aí unha serie de vicisitudes que o apartan de Santiago, pero que volve a retomar Santiago, chega a San Domingo de Bonaval e ali vencéllase coa historia contemporánea. E isto é un chamado, un exercicio de compostelanismo ou de neocompostelanismo, porque coido que estamos empezando a perder a esencia do que somos. Santiago, a rosa mística de Occidente, é eterno. A importancia que tivo foi fundamental, a importancia que ten é fundamental, e a importancia que terá é cousa nosa. Nos debemos, dende os poseiros que sexa, desde os nosos traballos, con este libro, os médicos que hai aquí, os abogados que hai aquí, os profesores, dende calquera, temos que hacer un exercicio de compostelanismo e recuperar a nosa esencia, porque senón outros nos van a comer as papas. E logo, para finalizar, pois, o fío dos roteiros troianos que se fan en Compostela a través do Museo Casa da Troia, en que Casimiro Barcala o guía Suso Martínez fai un percorrido por toda a cidade, por diferentes espazos, conta a historia da novela. Pois gustaríame no futuro facer un roteiro do Cabuchón Vermello, que é moi amplo, que ten lugares que non coñecedes, polo que podedes pasar e non os decatáis da importancia ou da novelesco que é Santiago. Santiago é a mellor escenografía posible, é unha cidade impresionante e que temos que dar valor. Decía Pérez Bujín, cando lle preguntaban si Casimiro Barcala era Camilo Bargiela, uno de los que inspirou o seu personaxe, decía Pérez Bujín que Casimiro Barcala son todos e ningún. Os personaxes desta novela son todos e ningún. Hai moito de cada un de vos, sobre todo os tunos aquí presentes, hai moito dos meus amigos, hai moito do que eu vivín, e Santiago, e Tuna, e Universidade, e compostelanismo. Moitas grazas, non sabedes canto aprendín de vos. Temos un tempo precioso, un pouco é moi tarde. Se unha persoa quere realizar algún comentario ou algunha pregunta a Alejandro, pois abrimos un pequeno espazo de tempo. Mientras pensan que vai falar, que ya yo creo que quería falar, non? Pensan que vai decir, hai unha cousa que bueno, ya yo é compañero, de médico, e, bueno, Vicente, Carlos, hai moitos médicos aquí van a entender. Hai unha parte da novela que fala do dano que fixo a cocaína aquela xeración, do dano que siga a facer a cocaína. Non me resisto a decir que, bueno, hai que facer campaña de alguna forma para evitar, pero veredes que está moi ben reflexado, e, por certo, Alex non ten experiencia. Deixao claro, porque pero bueno, é todo ficticio, ningún compañeiro desde aquela época tiña problemas. ¿Quieres decir, ya? No, bueno, yo no puedo. Tengo muchísimas ganas de leerla, la verdad. Ya con todo lo que hablasteis, estoy un poco miedoso, porque siendo compostelano, no enterarme de las calles que hay en Compostela, ya me quedo un poco fastidiado, ¿no? Porque ahora ya me pillo un poco mayor, a lo mejor. Entonces voy a leerla y voy a buscar los sitios y estoy deseando que haga el roteiro para poder
pasear por Compostela contigo bebiéndonos unas tazas que lo llamo ahí casi. Pois, moitas grazas de novo pola súa presenza, que teñan unha boa noite.